aventureiros e aventureiras de Terceiro de San Luís dramatizan a casa da mosca chosca. Era unha mosca chosca que vivía no bosque. Farta de zoar dun sitio a outro, decidiu facer unha casa. Poderei dormir na cama, poderei estar quentiña, poderei cos meus amigos merendar nunha cociña. A mosca chosca puxose mansa ao que construíu unha casa ben xeitosa. Para inaugurar o seu fogar, preparou unha torta de amora e o seu recendo espallouse polo bosque. Despois colocou 7 banquetas e na mesa 7 pratos, non cabía ninguno. Ao pouco petou na porta o escaravello. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca pagou unha festa para inaugurar o meu novo fogar. E ti, quen é? O escaravello revello, que bocheiro, pode entrar? Claro que pode. É o primeiro en chegar. E moi contentos os dous, puxéronse a merendar. Mas cando ían comezar, pasou por ali o morcego, mirou a casa, cheirou a torta e petou na porta. Quen vive neste lugar? A quen veño a visitar? A mosca chosca, o escaravello revello. E ti, quen é? Claro que podes, des o segundo en chegar. E moi contentos os tres, puxéronse a merendar. Mas antes do primeiro bocado pasou por ali o sapo, cheirou a torta e entroulle fame. A mosca chosca, o escaravello revello, mais o morcego chairego. E ti, quen é? Eu son un sapo cascado, que bocheiro, pode entrar? Claro que podes, des o terceiro en chegar. E moi contentos os catro, puxéronse a merendar. Mas cando ían comezar, pasou polo bosque a moucha, mirou a casa, oullou a festa e achegouse. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca, o escaravello revello, o morcego chairego, mais o sapo castraco. E ti, quen é? Esa é unha moucha de tocha, a que come non se pasa. Pode entrar? Claro que podes, es a cuarta en chegar. E moi contentos os 5, puxéronse a merendar. Mas cando ían comezar, pasou por ali a raposa, cheirou o pastel e animouse a entrar. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca, o escaravello revello, o morcego chairego, o sapo castraco, mais a moucha repoucha. E ti, quen é? Son unha raposa chistosa, a que está tendo a punta bonita. Claro que pode, es a quinta en chegar. E moi contentos os 6, puxéronse a merendar. Mas cando ían probar a torta, pasou por aí o lobicán. Fíxoselle a boca a auga co cheiro do pastel de amora e petou na porta. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca, o escaravello revello, o morcego